atrás, por favor. ¡Vamos! Y ahora sí, fuerte aplauso para este Meco do Entroido 2017, do Entroido de Vigo, que como non, tiña que ser, é o noso dinosetiño montado nunha bicicleta que vai levando os proxectos da nosa cidade. Pero hai alguén por aí que creo que lle está metendo un pau nas rodas. A ver se con isto a paternidade se fai un pouco bo. A ver se que a paternidade se fai un pouco bo. E temos o noso Meco deste ano, o Meco deste Entroido 2017, e como les dicía, eu quero que vostedes esta organización non só son funcionarios do Concello, senón tamén persoas de entidades sociais, de entidades culturais que colaboran co Concello de Vigo para que todo o que vai suceder desde agora mesmo hasta o mércoles de cinza vostedes o poidan disfrutar e o pasen ben. Hai animación de rúa, hai espectáculos para nenos, hai concurso de disfraces o luns para nenos, o martes para adultos, o concurso a queima do Meco o martes xulgamos o Meco como todos os anos e, bueno, pues creo que xa lles vou adiantar, vamos queimalo outra vez, e despois, o mércoles, resolvemos